Hola, señoras y señores, bienvenidos a Femenino Plural. Un femenino plural que hoy tiene una sorpresa, y una sorpresa muy grata, espero que así sea. Antes de revelar la sorpresa, voy a saludar, como siempre, a mis compañeras de mesa, a las opinadoras del Correo Gallego redactoras en la sección de local y en la sección de tendencias. Empezamos por la sección de local, hoy es Sandra Cuiña. Hola, Sandra, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Encantada de estar aquí un día más con todas vosotras. Y María Almodóvar. Encantada de estar aquí con este calor tan estupendo que tenemos. Hoy, otro día más, Mónica no puede estar con nosotros. El próximo programa estará y nos contará unas cosas muy interesantes, la echamos de menos, pero a pesar de echarla de menos, hoy nuestro programa es muy, muy especial, porque tenemos, por primera vez, traemos a nuestro programa a un masculino singular. Y este masculino singular no podía ser otro que Jorge Duarte, concejal de Espazos Cidadáns, Dereito a Vivenda e Mobilidade. Por qué? Porque ha sido el hombre más nombrado en todos los programas en los que hemos estado y por eso lo traemos hoy a nuestro programa. Pero no a plató, sino que nos fuimos con él a dar una vuelta por Compostela y a ver todos aquellos rincones o todos aquellos sitios que criticamos en esta mesa. Y comenzamos en la Plaza en la Plaza do Obradoiro. Vamos a hacer el recorrido, nosotras tres, con el concejal Duarte. Vean. Jorge Duarte, concelleiro en Compostela. Encantada de estar contigo e coas miñas compañeiras. E moitas grazas por vir con Femenino Plural a pasear polas rúas de Compostela. Eres o masculino singular primeiro que temos no programa. Creo que é moi merecido, porque eres o home máis nomeado no noso programa. Bueno, pois é unha honra estar inaugurando esta sección masculino singular. Esperemos que non lle pareza mal a ninguén, pero bueno, sempre que se fale e que se podan explicar as cousas, creo que é positivo. Eu por eso me presto encantado a estar con vos esta tarde e a poder explicar todas aquelas dúbidas que hasas sobre esta cidade. E nos encantadas, e xa que estamos neste marco incomparable que é a Praza do Obradoiro, debaixo dos soportais do Pazo de Raxoi, vamos a empezar con unha pregunta que poderíamos facer en calquer punto do recorrido, pero creo que como é a que se repite precisamente en calquera punto, empezamos por eso, é que Compostela cada vez é máis peonil, os peóns cada vez teñen máis espazo. Pero que facemos cos coches? Porque os garaxes son limitados, as plazas son limitadas, os parques costan moitos cartos. Que facemos cos coches? Bueno, pois precisamente me alegro de que esta pregunta precisamente a fagas aquí. Non fai moito tempo recordaba vendo fotos históricas que a finais dos anos 80 aínda había coches aparcados nesta praza. Que non lo diría a nose que esta praza servía de aparcamento nos anos 80. Eu creo que hai unha cultura de peonalizar os espazos públicos que ten todo sentido, porque non caben todos os coches na cidade. De algunha forma hai que limitar. Parece que o ter un vehículo privado, ter un coche, era un dereito que toda a xente tiña como elevar o status, a posición social das persoas, viña marcado polo coche que ten e por ter un coche. Bueno, nas cidades parece imposible poder acoller nas nosas rúas todos os coches de todos os cidadáns. Por lo tanto, o que hai que facer é priorizar. Si todos os coches non poden estar, porque senón teríamos todas as rúas totalmente invadidas, vamos pouco a pouco decidindo peonalizar desde o centro hacia a periferia ou certos ámbitos específicos que teñen unha maior vida comercial, de relación da xente. Esa é a política que facemos. Para poder facer esa política hai que ter outras dúas políticas en paralelo, que serían unha millora do transporte público moi clara, nesa estamos traballando, e tamén dar solucións de aparcamento, sobre todo nun entorno como o noso, pero xa non digo para os habitantes de Compostela, sino para a xente que ven dun rural disperso, de moitos núcleos como Brión, que igual o transporte público non pode ser tan eficiente, e que esa xente poda chegarse á cidade. Para iso o que hai que crear é aparcamentos disuasorios máis na periferia, pero entendemos que a cidade, a rúa, é un espazo de convivencia, de relación das persoas, e por eso as políticas de humanización o que van buscando é que cada vez teñamos máis espazo para as persoas. Alternativa, mellorar aparcamentos disuasorios na periferia, e tamén estamos traballando para poder facer convenios cos aparcamentos para que o comercio e o ocio podan ter alternativas máis económicas
financiadas tamén en parte polo comercio. Por aí va unha das preguntas que se vai facer María Almodóvar. Encantada porque, ademais, acaba de... Bueno, puso en bandexa, ¿no? Por así decirlo. Jorge, está moi ben, pareceme moi ben que haxa preferencia peonil. O que ocorre que eu, de todos modos, vexo que as terrazas teñen tamén moita preferencia, ás veces máis que os peóns. Temos rúas, por exemplo, como Ramón Cabanillas, por exemplo, que ás veces é difícil que unha persoa que vai cun cochecito de xemelgos, bueno, ten que hacer algunhas virguerías. Entón, o mellor aí tamén habería un pouco que mellorar porque as terrazas... se me permite unha última cuestión dentro desta pregunta, é que, tendo en conta que poden acadarse acordos, convenios con outros aparcamentos para que a xente do rural poida vir a Compostela, ao centro, e mercar, e non irse a grandes áreas comerciais, non sería bo, por exemplo, copiar ou imitar a idea que hai en Lugo, nun parking que hai ali na plaza de Ferrol, nas murallas, que a partir de 2 horas 37 minutos o prezo é de 3,95, que pode ser 3 horas, 4, 5 ou inda 24. Bueno, son dous temas largos para contestar, pero vou intentar ser breve. Vamos a ver. Con respecto ás terrazas son unha concesión que fai o Concello, ¿no?, sobre a rúa, que é unha rúa que é de todos, a un goberno, a un local particular para o seu propio beneficio, ¿no? Por lo tanto, o que temos que ter moi claro é que é unha concesión do Concello de ocupación de espacio público, e iso ten que estar moi ben regulado, e o prioritario é que quede espacio suficiente para as persoas. Neste tempo houbo bastantes sancións por exceso de ocupación de espacio público, moitas delas non ensanche, porque as beirarrúas parece que son moi anchas agora, pero esos 3,60 metros ou 4 metros, cando de repente ocupas máis de 2,5 e non se gardan o 1,80 que é obligatorio, temos problemas. Eu entendo que na nova revisión habería que intentar acotar dunha forma máis rígida e que se garantice sempre, eu diría que casi o 50% do espacio. Agora a limitación é como mínimo 1,80, eu creo que habería que ser un poquinho máis ambiciosos e dicir, bueno, pois unha rúa ten 3,60 será 1,80, pero se ten 5 igual hai que deixar 2,5. Creo que por aí ten que ir algo, porque o espacio público de todos, e se non estamos facendo unha concesión para alguén que ten un aproveitamento lucrativo, pero que nunca poderá ir contra o dereito das persoas a pasar. E con respecto ao tema do aparcamento, eu creo que a política dos aparcamentos soterrados nesta cidade, e non só nesta cidade, na maioría das cidades, ven condicionada por unhas concesións que fai que o Concello, que as políticas municipais sean ahora mismo escravos dunha concesión do pasado. Cando se facían esas concesións para poder facer un aparcamento soterrado, podería poñer un exemplo que estamos estudiando na Avenida de Coruña na actualidade, bueno, pois costa aproximadamente 5 millóns de euros. Para poder financiar un aparcamento como ese, o Concello que fai é unha concesión a 50 anos, 75 anos. E entón se fixan unhas tarifas, se di, bueno, pois isto vai costar 5 millóns de euros, a rentabilidade, pois teño que cobrar un 50 hora. Entón, hai unha tarifa que queda en esa concesión gravada por 50 anos. Por lo tanto, ahora negociar con un aparcamento para que bonifique o precio, para que reduza o precio, en teoría é imposible. Teñen que ser os propios do parking que vexan un beneficio, de decir, mira, se rebaixas o precio, nos podemos incentivar unha campaña co comercio local e con algunha axuda do Concello, que en este caso debería de mediar, buscar esa colaboración e ese diálogo e decir, fagamos unha campaña do comercio que permita rebaixar un pouco a túa tarifa, pero ten que ser sempre vontade deles, porque iso permitirá que máis xente utilice. Esa é unha ferramenta. A outra ferramenta sería poder chegar a construir no ensanche algún parking público que basicamente sexa para residentes, pero que, se son as plazas públicas, como por exemplo en Xoán 23, podemos poñernos o precio. E en Xoán 23 as plazas ten un precio razonable, igual que en Belvís. E ese aparcamento permite que se opose en competencia cos privados, que poda tirar do precio dos demais, porque se un parking ten un precio barato, a xente escolle e vai o barato. Por lo tanto, é unha política complicada dos aparcamentos. As concesións no seu momento parecían que eran a solución para construir aparcamentos. A día de hoxe eu creo que o prioritario é facer prazas de aparcamento, parking soterrados para residentes, deixando sempre algunhas plazas de uso
público para rotación, pero que o Concello poda ter control sobre esos precios para poder facer política con esos precios, incentivando o comercio, incentivando o ocio, evitando que, permitindo, máis que nada, que a xente poda acceder para esas cousas. Ten que estar aberto, sobre todo a xente que non é residente na zona. Evidentemente. Creo que hai dúas liñas. Unha, temos que intentar evitar que a xente faga desplazamentos de menos de 1 kilómetro en coche, sí. Creo que esa costume ainda moita xente ainda ten encima, sí. ¿No? E esas cousas temos que intentar pelear para que non sigan adiante, pero temos que ser conscientes que hai moita xente que vive nunha periferia na cal somos 100.000 habitantes en Compostela e hai outros 100.000 nos nosos arredores que tamén achéganse transporte público, pero para certas cousas ocio a xente se achega en vehículo privado, por lo tanto hai que ter aparcamentos disuasorios gratuitos e céntricos con un precio razonable. Ese modelo é o que se vai implantar en Pontepedriña, ahora que xa resolvemos coa DIF a imposibilidade de cobrar, pois vai se poñer unha tarifa moi económica, moi sinxela, pero sobre todo que impida que estén durante moito tempo ali os coches. Polo demais, a filosofía sería ter aparcamentos en cada unha das 4 ou 5 estradas de acceso á cidade máis grandes, ¿no? Que sería, bueno, pues ahora mismo podría estar funcionando con transporte público, o que é Meixón Frío, o que é o Campo de San Lázaro, o que é Santa Marta, quédanos quizás a zona de Romaño, Vista Alegre un pouco máis desatendida, pero creemos que aí é necesario casa aparcamento, e tamén na zona do Castiñeiriño, por aí hai algún ámbito de algún dos solos, dos novos solos urbanizados que poderían servir. É difícil a día de hoxe poder buscar aparcamentos tan céntricos como Pontepedriña ou como o que era no seu momento Cornes. Se os houberanos non teríamos ningún problema en facelo, porque nós entendemos que o prioritario é sacar o vehículo privado do centro, evitar que a xente, moitas veces o exceso de tráfico, a maioría das veces pasa porque se hai algunhas plazas de aparcamento, todos queremos chegar ao centro e dar voltas, e entonces hai unha cousa que se chama o tráfico parásito, que é o tráfico que dá voltas buscando onde aparcar, que é o que máis congestiona o tráfico. Eso tense comprobado en moitas cidades, que cando limitas o aparcamento, redúcese moito o tráfico, a xente deixa de buscar, a xente deixa de ir hasta ali. O lóxico sería que ao centro das cidades fora o que ten que ir facer un recado rápido, ou o que vai sabendo que ten que pagar. Se non, deixar o coche a 10 minutos andando ou a 10 minutos en autobús sería unha medida razonable. Ese precio simbólico en Pontepedriña, canto sería? De canto estamos a falar? Nesa idea estamos falando de algo que podan ser 50 céntimos a mañán ou a tarde ou €1 en total. É algo que buscamos que non é para gravar, ter ingresos desde o Concello, sino é para que unha persona se o deixa toda a semana, bueno, pois que teña que renovar ese ticket, que lle coste algo que non o deixe ali continuamente, que permita precisamente que a xente que vende fora a coller o ferrocarril ou a facer os recolados á cidade, pois que realmente pode utilizalo de ida e retorno ao longo do día. Pois seguimos polas rúas de Compostela e agora vamos a outro rincón, de aquí a Portafaxeira. Portafaxeira, outro punto que saíu tamén no noso programa, por unhas denuncias dos taxistas e de algúns veciños. Foi así, non, Sandra? Que demandan os veciños e os taxistas? Pois os veciños piden facilidades para vivir no casco histórico, que creo que tamén é unha das prioridades deste goberno, deste concello. Queixanse porque non poden acceder aquí en Portafaxeira cos seus vehículos ou cos taxis. Sería posible unha solución? Bueno, temos esa petición tanto por parte dos veciños como dos taxistas. Cos taxistas si se falou de que hai un certo horario no cal se pode acceder durante as horas nocturnas e hasta unha certa hora da mañán, na que non hai tanta movimento peonil. Entonces, nese horario sí poden acceder. No resto do horario, tanto os veciños como os taxis terían que entrar por outro lugar. Este punto é un punto moi conflictivo. Hai moita xente, hai moitos coches, temos máis adiante problemas cas terrazas, problemas de poder realmente circular ca cantidad de xente que hai. Por lo tanto, por cuestións de seguridade, non é por unha cuestión de capricho, porque a veces nós sí que pensamos que a cidade histórica ten que ser unha cidade para vivir, pero que pensamos é que te poñer a seguridade sobre a comodidade dunha persoa. Eu entendo que é máis cómodo entrar por aquí para o que vive no natural, pero non sempre pode ser o máis cómodo ou máis beneficioso para toda a cidade. Creo que sempre cando vemos as políticas de mobilidade temos que pensar no ben colectivo máis que nos benes particulares, nos intereses particulares de cada un. Entón, eu entendo que
si vivir aí para min sería máis cómodo acceder por aquí, pero hai outros puntos onde se pode acceder a través de Mazarelos que sería máis fácil acceder aquí por vías menos transitadas. O que non pode ser é que aquí, estando este paso de peóns con xente, agora un coche, por exemplo, se quisera poñer a torcer aquí. Eso que hoxe co calor que fai non un día con moita xente, pero como podes ver no paso de peóns é moi difícil poder xirar. Por lo tanto, é unha cuestión únicamente de seguridade. Neste caso, a policía informa de que non é o máis aconsellable por seguridade e faixe así. Cos taxistas falouse especificamente a posibilidade de entrar polas noites para sair cos voos de primeira hora, poder recoller xente, e se permitiu algunha vez ese acceso. Ben, o que temos que ver é cal é a política que poda ser común para todos e que prime os beneficios da comunidade, da xente que utiliza este espacio sobre os particulares. Eu entendo que é máis cómodo para un taxista entrar por aquí, pero moitas veces non é o máis seguro e o que hai que estar é do lado da seguridade. Pero hai ocasións nos que, por exemplo, queixanse porque a tarifa é máis elevada ou casos concretos de persoas que teñan problemas de mobilidade. Non se poderían facer excepcións? Cando entramos nas excepcións, entramos en un campos difíciles de por que aquí sí e aquí non, porque de feito era algo que planteábamos entre os taxis e os veciños, non? Podemos diferenciar un taxista de un residente. En principio deberíamos de ter unha política que sí é por estar do lado da seguridade sexa común para todos. Cando falamos de que ten que dar máis volta ao vehículo, bueno, pois hai unhos horarios en que ten que ser así, que ten que dar esa volta. Entendemos que este espazo xa non pode asumir o paso de coches, non só polo acceso a través do paso de peóns. As rúas son moi estreitas, tanto para sair hacia o Vilar como pola Rúa Bautizados, entendemos que non é a solución máis aceitada e máis segura. Cal é a alternativa? Bueno, pois dar un pequeno rodeo para entrar por Mazarelos. Si dixéramos é que non hai alternativa, bueno, pois entendo que habería que estudialo, pero se hai unha alternativa. Que esa alternativa leva 2 minutos máis, bueno, pois por culpa da seguridade temos que poñernos e pedir que ese traxecto leve un par de minutos máis. Pero eu creo que a prioridade sempre ten que ser a seguridade e defender os dereitos das persoas que son sempre moitas máis que os usuarios dos vehículos. Pois de Portafaxeira, o sitio máis problemático, ou polo menos do que máis falamos. Vamos á Rúa de María, Montero Ríos. Montero Ríos. A rúa foi criticada por as beirarrúas, polo alumado, por a señalización horizontal e vertical. Vamos, que non quedou títere sin cabeza, que non fora criticado por os veciños e tamén no noso programa. María, ti fuches a que máis falaches desta rúa. Sí, teño que reconocerlo. A que puxeches o concelleiro, bueno, roxo, por non decir outra cousa. Sí, de feito, fora de cámara xa estiven dicíndolle un pouco as barbaridades, algunhas. Bueno, pois agora, pode considerar que son barbaridades, pero non. Pois agora, non mirando a cara. Sí, pode ser. Pois agora, mirando a cara, dille, critícalle todo o que está mal nesta rúa. A ver, Jorge, teño que ser fiel aos meus principios. Non podo agora cambiar o discurso. Evidentemente. Entón, eu o que vexo nesta rúa é que o alumeado é bastante deficitario, pola noite, quero dicir. Grazas ás luces dos escaparates, os viandantes temos luz. Non creo que estea ben orientada. Non temos papeleras. Os contenedores están un pouquiño abaixo. É verdade que os do comezo da rúa estamos quizá mal acostumados, non? Temos que ir, por exemplo, a Dr. Teixeiro. Temos o problema tamén de alcantarillado. Bueno, é todo o que dixo Marina. Que nos podes contar? Bueno, eu, por contestar esos problemas puntuais así primeiro, non? O tema da iluminación é algo que xa nos comentou algunha xente. O iluminado está calculado con todos os estándares para cumplir a normativa e é o que se pide na normativa. Sí. É certo que nos está pasando en máis ámbitos da cidade nos que se está cambiando as farolas anteriores que non eran de LEDs, estamos poñendo as farolas de LEDs, que son as que hai nesta rúa, e o que nos di a norma que cumple
xa nos pasou en algunha outra rúa que se cambiaron agora, que di que, ainda que cumplen, estamos tan acostumbrados á iluminación antigua, que eran focos de luz máis potentes, e estes son como luces menos brillante, máis tenue, máis apagada, que moitas veces hai esa demanda. Esa queixa tiñámola, falamos co arquitecto, veuse que o que está posto é realmente o que está en proxecto e cumple normativa. De todas formas, veremos se é necesario reforzar algo, pero en principio cumple co que había en proxecto e cumple normativa. Con respecto ao tema pola rúa pola noite? Sí, como cidadán, sí, sí. Sí. E non ves que Eu creo que hai é un tipo de iluminación escasez? diferente ao que tiñamos noutras rúas, porque era máis como máis brillante, como que os focos eran máis visibles e esta é unha luz máis difusa, máis tenue. É posible que, ainda que cumpla a normativa, sexa necesario reforzala. E eu creo que non hai a queixa solo nesta rúa, hai nas máis queixas onde se cambiou iluminación da que había antes, de vapor de sodio, pola de LEDs. E esa tecnoloxía parece que nos está dando algún problema nese aspecto de pensar que non satisface as demandas da xente. Podémoslo estudiar. Hasta aí Esta praza que agora acaba de pasar un autobús Sí. e que ás veces invade un pouco a acera, e aquí que estamos todos apiñados, ás veces coches, peóns. Bueno, creo que un pouco inseguro, Antes de ir ao deseño, por contestar aquelas cousas puntuais que decías ao principio, Sí. as papeleiras que viñeron non eran as que había que poñer, eran outro modelo diferente, polo tanto retiráronse e vanse poñer papeleiras. O sea, cando viñeron xa non se chegaron a colocar, vanse poñer papeleiras, está no proxecto, e o único problema é que as que viñeron non eran as que estaban postas no proxecto e vanse poñer. Por outro lado, falabas dos contedores, Sí. hai contedores na esquina de Doutor Teixeiro con Montero Ríos. Neste caso, antes estaban en Montero Ríos e agora están en Doutor Teixeiros, pero hai 10 metros de distancia, Pero 15. están todos xuntos, incluso os veciños de Doutor Teixeiro califican de escombrera, non? Agora todos eses contenedores que están xuntos, non sei. Bueno, son a voz un pouco da eu creo que queixa. General Pardiñas é a seguinte asignatura pendiente, claro. Ahora en General Pardiñas hai contenedores de superficie, hai coches aparcados e ahora todos nos parece que Montero Ríos pois é unha rúa máis fea, con coches, máis contenedores en superficie, Sí. que é peor rúa. Bueno, eso pasa sempre, cando melloras unha, a do lado parece o patito feo e vai quedando peor. Con respecto ao diseño da rúa, O diseño é sobre todo compartir acera, taxis e peóns. Con respecto Non me gusta nada. Con respecto ao diseño da rúa, antes cando falamos, creo que temos que acostumbrarnos a mirar as solucións que funcionan noutras cidades e a solución de que o carga e descarga se realice encima da beirarrúa é unha solución moi frecuente nos países nórdicos, en Holanda, en Alemania, en certas cidades de Francia, é moi habitual. Por qué? Porque nos entendemos que esta beirarrúa, cando non está ocupada por carga e descarga, é un espazo para disfrutar os cidadáns. Ahora mesmo estamos vendo, por exemplo, que a parada de taxis está baleira e é un espacio que a xente pode utilizar con total normalidade. Bueno, Estás Pois- apartando porque o bus está encima de nós. Sinto, pois, Jorge, pero... esas decisións de que a carga e descarga se faga encima da beirarrúa, o que quere é conseguir máis espacio peonil ao longo do tempo. Eu creo que agora hai un exemplo moi claro. Si nos miramos que aí hai un espacio de carga e descarga na rúa Montero Ríos, está baleiro, hai un taxi, e aquí hai un espacio de carga e descarga na rúa General Pardiñas e está ocupado todo por coches, non? Son dos conceptos distintos, que donde haxa carga e descarga, fora do horario de carga e descarga, quede para disfrute dos veciños. E ese é o cambio de concepto. Con respecto a esta plaza, o que hai nesta rúa é un cambio conceptual do que ten que ser o ensanche. O ensanche é un espazo para vivir, para que os coches que chegan ao ensanche sexa porque teñen a súa residencia e o seu garaxe ali, porque veñen de compras, a facer un recado, a un aparcamento, pero que teñen que vir e, polo tanto, non ten que ser un espacio de cruce, no que crucemos con velocidade. Estamos acostumbrados a pasar por Doutor Teixeiro para sair da cidade a toda velocidade, ou de cruzar República do Salvador a toda velocidade para cruzar hacia Conso. Bueno, pois o lóxico sería crear un espazo de convivencia no que as beirarrúas sexan máis amplas, na que a velocidade dos coches a reduzamos sempre a 30 por hora e que prioricemos as persoas sobre os coches, e iso é o que intentamos conseguir con estes espazos. Ao levantar é máis simbólico
que é real, que este é un espacio público que os coches teñen que adaptar a súa velocidade ao das persoas. Está claro que nos primeiros tempos pode dar lugar a confusión. Eu creo que cando se utilice a sinalización está bastante clara e que a utilización non debería dar ese problema. Moitas veces nos din o tema dos autobuses. Sí. Vale. Os temas dos autobuses, cando salen da parada, Sí. ábrense un pouco máis hacia aquí. Cando veñen en circulación e se abren outro carril, non invaden nada isto. Si é certo que aos autobuses se lles pide que fagan o xiro con calma, igual que o resto dos vehículos, pero o cambio de concepto creo, o sigo defendendo e creo que está claro. O ensanche ten que ser o espazo de convivencia das persoas. Entón, As habría rúas que son quitar para os convivir. coches, non? Aquí desta praza. O por que exemplo. queremos é calmar, pacificar. É a mesma medida que, por exemplo, fixemos na Rúa de San Pedro. Pacificar o tráfico, calmar. Non temos por que eliminar todos os coches. Eliminemos os coches que utilizan eso como atallo para paso, pero os coches que van porque residen, que podan pasar. É un pouco esa filosofía. Hai zonas nas que a prioridade é o carácter comercial e residencial, polo tanto, temos que evitar que pasen muchos coches e a gran velocidade, e aí temos que apostar porque cada día pasen menos coches e máis lentos. É unha das filosofías que se buscan, debería de ser tan rápido Sí. o transporte urbano como o vehículo privado. Nas cidades nas que priorizamos o transporte público urbano, o seu tempo debería ser casi igual de competitivo, o de un autobús e o de un coche. O que ocorre que esa medida que se anunciara non hai moito tempo, no? Do feito de quitar ao que son as paradas e que os buses estivesen torpedeando o tráfico. Torpedeando, non. Sí, porque os que estamos María, atrás... disculpa, ese é un Prioritando. tema que vamos Sí? a falar na Plaza de Galicia, nas paradas dos autobuses da Plaza de Pois Galicia. nada. Se hai algunha dúbida máis... Pero antes vai facer unha pregunta, Sandra. É o territorio de María, Non, que enseguida a emoción. pero eu tamén quero facer unha Me veño pregunta. arriba. O tema das inundacións está solventado xa, solucionado? Durante o control da obra deberíase haber detectado que a pendiente que tiña que ter de 2 centímetros de caída cara a zona dos sumideiros, bueno, pois non estaba así. Ahora hai que facer un levantar ese asfalto para volverlo a colocar con esa caída de 2 centímetros e é algo que se detectou antes de recibir a obra. Quero dicir, non é que a obra xa estuvera recibida e houbera que dar un paso atrás, sino que desde o Concello, cando se veu que non estaba ben, pediuse eso. Ademais, ao finalizar a zona peonil, vaise tamén poñer unha resilla, porque todo este espacio non ten sumideiros, e entón corre moita auga de todo este espacio peonil, cae a beirarrúa, ao espacio central asfaltado, por eso se acumula tanta auga e por eso é necesario que as pendientes estén perfectas. É un problema que se non fora despois da zona peonil, non sería tan visible, pero ser despois da zona peonil acumula moita auga e se non vai polo lado que ten que ir pola dereita, notase moito máis. O que imos facer é asfaltar que a auga caiga cara á dereita, onde están os sumidoiros, e ademais poner despois da zona peonil un sumidoiro para que non se acumule auga. Canto tempo vai levar A para idea que os sería veciños estén tranquilos? a idea sería facelo a semana que ven e que puidera estar en 3-4 días. Eso que o dis por mí, non? Os vecinos tranquilos, non? De feito, dicen que funde cruceiro, por monte os ríos, Tampouco valía para navegar, non hai que exagerar. Pois agora nos vamos á Plaza de Galicia. A Plaza de Galicia e cambiamos de tema. Vámonos cos autobuses e cas paradas. A ver se as van a cambiar ou como siguen. Pero vamos in situ, paseando, claro está, por Montero Ríos. E agora, na Plaza de Galicia, non podemos deixar de falar das paradas dos buses, tamén das líneas. E o primeiro que llevamos a preguntar é cando poñemos marquesinas ou algunha protección ás paradas para a xente, porque no inverno aquí chove, e chove moito. Este foi unha cousa rara, pero generalmente chove bastante, e no verán hai sol, hai que protexerse das inclemencias do tempo.
poñemos marquesinas, cambiamos as paradas, que facemos con esta e con outras que están por aquí cerca? Bueno, este é un caso bastante especial e eu creo que xa non só para este goberno, sino para anteriores gobernos desde fai moitos anos, o problema desta parada, que é unha parada moi utilizada, tanto pola xente que se desplaza ao aeroporto como por numerosas liñas de transporte público. Sufrimos a falta de espazo na beira rúa e creo que é un problema de mobilidade grave, que aínda que se intentou facer algún concurso para reurbanizar esta plaza en tempos xa fará creo que 8 anos, nunca saiu adiante, pero creo que é unha asignatura pendiente de cidade, non dun goberno ou noutro ou doutro. Creo que hai que estudar como reducir, ordenar os tráficos aquí para ganar espazo para as persoas. Este é un desos casos especiais no que a xente non pode esperar o autobús e cando hai xente esperando o autobús con maletas, a xente non pode pasar. Por lo tanto, estes 3 carrís que están, un para o autobús, outro para pasar os vehículos e outro só para servicio de aparcamento, temos que estudar como reordenalos, se hai que reducir, priorizar algún deles, pero é imprescindible dotar de máis espazo á xente. Para nós, dentro da estrategia de desenvolvemento urbano sostible da cidade, a financiación de 10 millóns de euros que obtivemos do Ministerio de Facenda, de fondos europeos, un dos objetivos é plantexar como sería esta Praza de Galicia con menos coches, máis destinada, con máis espacio para os peóns e reordenando a mobilidade. Ese é un objetivo que está claro dentro do, como decía, o plan de mobilidade e a estrategia de desenvolvemento urbano sostible. A partir de aí, con respecto ao transporte urbano, estamos nunha nova definición da rede, de cales debían de ser as liñas. Entendemos que é importante que as liñas sexan máis eficientes en canto a tempo, que podan pasar casi todas as liñas principais cada 10-15 minutos, porque iso fai que podamos confiar nelas e entón definir moi claramente 3 eixos principales para que aí teñamos unha frecuencia moi alta e nesas paradas onde hai un gran número de usuarios poder poñer marquesinas. Fálase a veces de que os contratos neste concello vencen e non se renovan. O contrato de marquesinas, de renovación de marquesinas e de publicidade de marquesinas está vencido, rematou no ano 2009. Desde o ano 2009 ata agora está en precario, se sigue co contrato. Durante este ano, non podo concretar exactamente as datas, sairá tamén a licitación do novo contrato de marquesinas para aumentar o número de marquesinas para que a xente non se molle e que irá acompañado da nova redefinición das liñas de transporte público, no cal haberá unha gran renovación de autobuses, apostando por autobuses en moitos casos máis pequenos, híbridos, con menos contaminantes, alternando motor de gasoil e eléctrico, e polo tanto eu creo que este ano, o 2017, é o dos contratos do transporte público máis importantes. Nova concesión de liñas, nova concesión de autobuses para renovar flota e tamén de marquesinas. Por lo tanto, todos esos objetivos deberían de estar en marcha durante o ano 2018 e sabemos que todas estas medidas das que sempre falamos de peonalizar, de que a xente devolver a cidade para as persoas, ten que ir acompañado sempre dunha aposta moi clara polas persoas. Hai unha teoría que di a cidade está sendo para os coches, é o prioritario, démoslle a volta, a partir de ahora as cidades ten que ser para as persoas, para as bicicletas e para o transporte público. Os coches serán o último elemento nesa escala de prioridades, porque entendemos que a cidade ten que funcionar ben peatonalmente, en bicicleta, o transporte público ten que ser eficiente e para iso é imprescindible, tal e como falábamos antes, que as frecuencias sexan de 10-15 minutos, non ter que esperar unha hora por un bus, non saber se vai pasar ou non vai pasar, e con esas medidas poderemos seguir avanzando claramente en políticas de reducción de vehículo, de humanización da cidade. Pois xa que falamos de persoas, creo que Sandra vaise facer unha pregunta relacionada sobre todo cos xubilados. Sí, porque fai uns días precisamente coñecíamos os datos do uso do transporte público en Santiago no ano 2016, sabíamos que o núcleo que máis utiliza, non, o autobús, o transporte público é o dos xubilados con ese bono especial que teñen para eles, pois deixabas entrever que o mellor o Concello está estudando pois retirar unha serie de bonificación, non, para esas persoas en función da renda. Explícanos como vai ese tema, se é unha medida xa tomada. A min gustaríame darlle a volta. Máis que retirar, diría aumentar as bonificacións. Aumentar, a ver, cando digo aumentar as bonificacións, o digo porque estaríamos traballando en función de renta colectivos máis desfavorecidos como parados, xente con
problemas de exclusión social. Falábase tamén por parte da Xunta de os menores de 18 anos de bonificar. Estaríamos de acordo en bonificar os menores cando a renta das familias esa non alcance un mínimo de, hai unha cantidad económica que era que se fixaba de 3 veces e media salario mínimo interprofesional, e tamén se estudiou que se hai unhos criterios de renta para todos, igual tamén podía haber para as persoas maiores. Todo eso non é máis que un debate e unha reflexión. Por qué? Porque hai peticións de que certos colectivos aumentar a prestación. Pois aí seríamos o que teríamos que valorar. Si para poder aumentar a un parado que pode necesitalo máis que outras persoas, ou unha persoa que non chega a un umbral de ingresos mínimo e é familia numerosa, por exemplo, pois haberá que buscar un equilibrio, que a renta sexa a prioridade para bonificar. Nós cando falamos en pensar renta para estudantes ou para xubilados, sempre pensamos en ter unha tarifa moi elevada que poda facer que a maioría entremos, pero non tería ningún sentido, e isto é exemplo, a veces gusta decirlo, que por exemplo o presidente de José Luis Méndez, o antigo presidente de Abanca, de Caixa Galicia, puidera ir gratis no noso autobús cando gana máis que cando non ten porqué, non? Entón, eu creo que en función hai que introducir os criterios de renta. Nós viñemos aquí, o decimos sempre, e non é só palabrería, para intentar gobernar para a xente que menos ten. Eu creo que neste caso sería así, que as bonificacións sempre sexan para os colectivos que menos ingresos ten. Por lo tanto, non é que estemos pensando en reducir bonificacións, estamos pensando en aumentalas a partir de xente que non chega a un nivel mínimo de renta. E a partir de aí, estudiar tamén se a xente que supera outro umbral de renta ten que ter esa bonificación ou non. Pero é un debate ou xa vai ser unha medida efectiva o ano que ven? Por ahora é unha reflexión. As novas tarifas, antes falaba de que estábamos estudando novas liñas máis rápidas, con maior frecuencia, máis claras, novo contrato de marquesinas, novos autobuses e novas tarifas. Todo iso é unha reflexión. As liñas poñerémolas a exposición pública en próximos días, ao contrato de compra de autobuses tamén salirá coa concesión das liñas, e o das tarifas tamén é algo que debería estar resolto de aquí a final de ano, pero que a prioridade sería esa. As tarifas deberían de estar en función de renta. Por debaixo dun nivel de renta haberá bonificacións, e por encima dun nivel de renta que será elevado, igual non ten ningún sentido que haxa bonificacións. E poderías adiantarnos algunha desas novas liñas? Sobre todo refírome ás novidades en traxectos. Pois as novidades en traxectos algunhas xa se visualizaron. Eu a veces utilicei unha expresión que imos reducir de 24 liñas a 11, 12 liñas, 10. E a xente a veces di, reducir, eso quere decir que vai haber peor servicio? Non, o que vai decir é que entre cada punto urbano e unha liña de autobús non debería haber máis de 300 metros, e sin embargo toda a cidade estaría cuberta por esas liñas. Cando pasamos de 24 a 11, o que conseguiremos é que as frecuencias sexan moito máis rápidas. Deixaremos de ter moitos autobuses que pasan por todas as rúas e os concentraremos máis nas vías principais. Eso a que nos leva? A que certos ámbitos que ahora mismo están menos cubertos, por exemplo, en torno á cidade histórica, barrios como a Almáciga, que nunca chegou un autobús porque a configuración urbana non o permite, a Trisca, pois a nosa idea é meter un autobús híbrido máis pequeno que poda facer ese servicio. Ese é un dos obxectivos, que para o ano 2018 ter ese autobús híbrido máis pequeno, dando servicio a xente máis maior, que son barrios onde vive xente maior, que lles poda permitir chegar ao centro de saúde de Galeras, que poda dar un servicio para a xente que antes decía que máis o necesita. Pois non é que sexa demagoxia de utilizar as cousas, sino que hai un colectivo de xente maior que non pode acceder ao transporte público porque non chega a certos barrios. Gustaríanos facelo chegar ao borde da cidade histórica, que pase por San Francisco, por exemplo. E ese é unha das novas liñas que xa se anunciou e que eu creo que é importante expoñer, porque creo que hai que intentar acercar o transporte público a xente que o máis o necesita, que é a xente maior, e despois a xente que utiliza para traballar e para estudiar, e para iso é necesario ter frecuencias moi altas cada pouco tempo en horas punta. María? Parece que estamos en campaña, Jorge, teño que dicilo porque hai moitas promesas e teño moi boa pinta, teño que dicilo, de todos modos. Pero o que eu teño que, xa que estamos na Praza de Galicia, eu teño que dicirche que, a ver, aquí non é viable tantos buses que chegan e sobre todo
de tantas liñas, porque está ben que haxa oferta, pero que todas as liñas, que as máis importantes, todas paren na Rosa ou aquí na Praza de Galicia, é un pouco caótico ás veces, non crees? Bueno, nos fixemos o estudo das liñas de transporte urbano, non? E hai unha demanda clara de todos os núcleos, de todos os barrios e de todo o rural, que eles queren que o seu bus pase pola Praza de Galicia e pola Praza de Abastos. Solo citan esas dúas cousas, Praza de Galicia e Praza de Abastos. E como decía antes, o transporte público ten que ser para a xente, para que sexa utilizado. Entón, a min de nada me vale mandar un autobús polo periférico se a xente non quere ir por ali. Eu teño que mandar autobús por onde a xente quere ir. Donde usa a xente o vehículo? Para que usa a xente o transporte público? Bueno, pois para vir ao centro da cidade, polo tanto, é por onde ten que pasar. Aí abrimos outros debates. Pero non se prioriza aí tanto as persoas. Aí abrimos outros debates. Aquí hai un exceso de tráfico. Claro. De tráfico. Cando hai un exceso de tráfico, que tráfico é máis importante? O dos coches ou o dos autobuses? Antes creo que me facías esa pregunta e decías, claro, que se o bus vai polo centro, Sí. non? E non se aparta, vai tan rápido o bus como o coche. Bueno, pois é que é tan prioritario. No bus vai 1, 2, 4 persoas e no bus poden ir 20 ou 30. Preocúpeme moito máis esos 20 ou 30 que van nun autobús que as 2 ou 3 que van Pero no os medio. que están detrás están Bueno, pero- baixando todo. É así de claro. Preocúpame máis os 20 ou 30 que van no autobús que as 2 ou 3 que van en cada vehículo. Creemos que para poder facer unha cidade mellor, máis habitable, é necesario reducir o número de coches. E non é algo que propoñamos nesta cidade utópicos. Creo que con levantar a vista e ver o que se pasa noutros países é unha solución que non ten volta atrás. En toda Europa, en cidades como Barcelona, Vitoria, hai unha aposta moi clara polo transporte público. Si todos quixéramos chegar cos nosos coches ao centro da cidade, sería un caos, un colapso. Por lo tanto, o que hai que tomar medidas é, antes de chegar ao colapso, ir graduando cales son as prioridades e apostando. Un dos retos fundamentais que temos agora, neste ano tamén, é o plan de mobilidade. O plan de mobilidade que nos diga, bueno, en algún sitio igual hai que reducir vehículos. Como? Pois estudiar claramente para que non cree colapsos, atascos, pero creo que todo eso temos que facelo ordenadamente sabendo que o objetivo é facer unha cidade máis habitable. Estamos aquí falando. Eu teño que subir o volumen de voz. Por qué? Porque hai un ruido de tráfico que non é razonable. E eu creo que este é un exemplo moi claro de que a cidade ten que ser para vivir. Eu vexo os rapaces xogando aí, estamos intentando manter unha conversa. Sin embargo, o número de vehículos, o ruido da rúa, creo que deberíamos exixir que regulemos o número de vehículos e non que apostemos porque siga habendo este tráfico. Creo que o objetivo a medio prazo ten que ser facer unha cidade máis habitable, con menos ruidos, con menos contaminación, con menos vehículos. Bueno, esa teoría E non quero que parezca un debate nunha campaña electoral. No, parece para porque hai mí moitas sigue sendo- promesas. Pero de todos modos, a min gustame o feito de apostar por autobuses híbridos, máis pequenos. Eu creo que sobre todo o feito de Temos en conta as datas que acaba de dar. Para seguilo, para seguir e telo en conta, a ver cando todo esta cantidade de vehículos que temos aquí detrás, autobuses urbanos, autobuses de excursións, e todos os coches da rúa, a ver cando os quitamos. Bueno, estamos rematando xa o noso paseo pola rúa de Compostela, pero non podíamos deixar de falar do barrio de Vistalegre. Non podemos achegarnos hasta ali, pero non nos olvidamos deles, dos sufridores veciños de Vistalegre. Duarte, cando vamos a facer de verdad o albaroque en Vistalegre? Por desgracia, eu xa puxen varias datas e se foron ampliando. A mí gustaríame recordar unha cousa. O proxecto empezouse con dúas fases que non resolvían os problemas. Cando nós chegamos ao goberno, o retraso xa era grande o que se acumulaba nas obras, e o que propusemos foi unha medida compensatoria que resolvera a problemática do barrio dunha forma definitiva, para sempre, para que esos baixos comerciais tuveran luz e vistas. E foi facer unha terceira fase que realmente permitira rebaixar a altura da calzada e permitir que os baixos e locais comerciais ganaran realmente o que algún veciño decía nas asambleas, e que eso foi o que tiña que ser desde fai 30 anos. Bueno, pois a veces cando un resolve o problema de fai 30 anos,
por desgracia pode levar máis tempo do que queremos. En todas as obras en Montero Ríos levou máis tempo do que queremos, e aí tamén. Eu creo que temos que cambiar un concepto. Nas obras o importante é causar as mínimas molestias posibles. Creo que o tempo das obras a veces non é tan importante, sino o problema é non causar molestias. Podemos planificar ben unha obra, de feito, para Patio de Madres Castrón de Ouro, planificamos a obra en 18 meses. Igual a podíamos pensar como Montero Ríos en 9, pero eu creo que non ten ningún sentido, e é mellor poder abordar en distintas fases buscando que nunca se cause unha molestia moi grande aos cidadáns. Ese é o objetivo. En Vistalegre, como decía, na terceira fase conseguimos resolver un problema de fai máis de 30 anos, houve problemas, este problema histórico, cas concesionarias, gas, Fenosa, que nos costou moito que puideran acceder a mover as súas canalizacións, porque ao ter que rebaixar a altura das rúas, houve que mover todas as canalizacións. E non se pode poñer de acordo o gas, a luz, o gas, a luz e a auga. E a auga. Pois a auga, por fortuna, está cerca dos poderes de decisión da cidade e aínda vai funcionando. Pero Fenosa en concreto, telefonía e gas é bastante difícil, e Fenosa ademais ten unha tramitación administrativa moi longa que complica moito. Tanto en Montero Ríos como en Vistalegre, unha gran parte do retraso ten que ver ca tramitación administrativa para mover as liñas de media tensión de Fenosa. Eu que ora si quero acabar dicindo que o importante é que as obras se vayan rematando causando as mínimas molestias. Desde que chegamos ao diálogo ca Asociación de Veciños é constante, estamos na última fase ca demolición das terrazas e avanzando. A idea sería poder rematar no Brán a finais do mes de xullo. A palabra para as festas do Apóstolo é esa que vou ter aí pendiente sempre como unha condena, pero o objetivo é poder chegar a esa data e poder facer realmente o albaroque con todos os veciños de Vistalegre, que sufriron moito durante todo este tempo, pero eu creo que vale a pena o resultado, tanto ca reurbanización como ca colocación dos ascensores, que é un problema moi grave nese barrio e noutros barrios da cidade para a xente maior. Creo que o barrio vai quedar a plena satisfacción dos usuarios, e se o tempo hubiera sido máis corto sería millor para todos, pero a veces os tempos son os que son e non os podemos reducir. Bueno, tomamos a palabra o concejal, estaremos en Lino, barrio de Vistalegre, festexando con todos os veciños. E hasta aquí foi o paseo, un placer. Un placer para mí tamén. Espero volver a pasear contigo polas rúas de Compostela. Mais unha vez. Enos tamén. Moitas grazas por estar con nos. Que todo o que contaches se leve a cabo. Tamén espero que o alcalde non se cele de que veñas con nos de paseo. E tamén a oposición. Así que, querido concejal, hasta a próxima e moitos éxitos, porque se son éxitos teus tamén serán da cidade. Ese é o meu traballo, traballar para a cidade, para ter unha cidade mellor, máis habitable, con menos ruidos, e para min ten sido un placer compartir esta tarde con vos. Bueno, pois regresamos ao plató e desde ali máis cousas. Grazas. Ya ven, un paseo moi interesante. Lo pasamos moi bien e repasamos todos aquellos temas más puntuales y que tantas veces criticamos en este programa. Ahora mis compañeras lo van a valorar. Yo les diré que fue un placer pasear con el concejal y espero que más veces esté con nosotras. Sandra. Ha sido una experiencia muy fructífera. Desde aquí darle las gracias a Jorge Duarte porque ha sido muy amable con nosotros. Nos ha hablado de todos esos temas que nos preocupan, de los que debatimos habitualmente en este espacio. Ha hecho promesas de plazos de obras cuyo fin es muy esperado por los vecinos, como por ejemplo Vistalegre, y ha hablado, como no, del tema favorito de María, Montero Ríos. ¿Te ha convencido o no? Bueno, en Montero Ríos no. Y eso sigues en tus 13. ¿Sigues diciendo? Sí, a ver, sigo un poco en mis 13 porque, claro, a mí esa placita ahí donde confluyen peatones y coches y esa acera compartida por los taxis y también los viandantes, bueno, ahí no me convence, pero me gustó mucho que dijera que vamos a tener papeleras, las tan ansiadas papeleras, ¿no? Sí me convenció, por ejemplo, en el tema de Porta Faseira. Yo siempre he sido bastante crítica, ¿no? con esa prohibición, ¿no? que tenían los taxistas o los propios residentes de la zona vieja, pero ahí sí que me convenció el concejal Duarte. No tiene nada que ver que me convenza una vez, ¿no? Para que me convenza siempre.
pero tengo que agradecerle también su buena disposición, ¿no? Por el hecho de haberse sumado, ¿no? a nuestro proyecto, no se cerró en banda a ninguna de las preguntas, mostró su más absoluta colaboración y creo que ha ganado muchos puntos como político de cara a esa cercanía que muestra al ciudadano. Hubo muchos temas, entre ellos las paradas de autobuses, las nuevas líneas. Tú que trabajas con información siempre de las líneas de autobuses, ¿cómo lo viste? ¿Te lo crees, no te lo crees? ¿Un proyecto un poco difícil? Es un proyecto muy complicado conseguir que el transporte urbano funcione en Santiago, pero yo le voy a dar desde aquí mi voto de confianza y a ver si es cierto que al reducir el número de líneas se consiguen esas frecuencias de 10-15 minutos, que es lo que queremos las personas que utilizamos el transporte público para trabajar, que al final lo que quieres es llegar a tu trabajo puntual y saber que puedes contar con el autobús, que no vas a estar tirado en la parada media hora o incluso una hora en muchas ocasiones. Entonces, yo desde aquí pues le voy a dar mi voto de confianza y vamos a ver lo que pasa de aquí a un año. No, y lo que está claro también es que, bueno, yo un poco lo que saco en conclusión, ¿no?, de nuestro paseo con el concejal Duarte es que cuantos menos coches, mejor, ¿no? Eso es un poco, quizá... ¿Su filosofía o lo que tú quieres que sea? No, es un poco su filosofía. Él es una persona... Lo que María quiere creo que no, ¿eh? No, lo que no quiero... yo que no. No, pero es verdad que, bueno, usa la bicicleta, o sea, está muy a favor, ¿no?, de ir a pie, de usar el transporte público y el coche dejarlo solamente para los trayectos estrictamente necesarios, no los cortos. Bueno, esas medidas están muy bien, pero de todos modos... En todo esto siempre hay mucha teoría, ¿no? Hay que ver si se lleva a la práctica o no, y tiene ahora un tiempo para demostrarlo, desde luego. Nosotros le comentamos que seguiríamos todas las obras. Todo lo que él dijo estará revisado por nosotras. Ya saben ustedes que es una forma de hacer ciudad y estas chicas son muy críticas con él, pero no por él, sino por las materias y las competencias que tiene, que son bastante difíciles y de poner de acuerdo a casi toda la población. Pero bueno, contaremos con él en otro programa, ya se lo dijimos, así fue, y está encantado y creo que debe ser o que es bastante interesante este paseo. Perdona, Marina, pero creo que hay una cosa que nosotros nos quedamos con las ganas y yo creo que el concejal también. Dime. Irnos de fiesta. Sí, ¿tú no? Sí, bueno. ¿Cómo no? Si las fiestas... quedamos de ir de fiesta a Vistalegre. Los sufridos ciudadanos de los vecinos de Vistalegre con esa obra que no se ha acabado, pero que seguro que cuando la acaben hay que festejarlo y por todo lo alto. Y allí estaremos, creo que el concejal también, y nosotras, para ser testigos de que ustedes por fin remataron la obra de su barrio. Pero creo que la fiesta a la que se refieren ellas no es la de Vistalegre. ¿No es así, María? ¿Te quieres ir en el Apóstol? Sí, hay que disfrutar un poco de las fiestas del Apóstol, ¿no?, de nuestra ciudad, y que estén nuestros políticos ahí viviéndolas a tope, ¿no? Sí, como tiene que ser, ¿no, Sandra? Sí, con los paseitos por la Alameda y disfrutando, dándose una vuelta por la Carballeira de Santa Susana y a lo mejor, no sé, nos subimos a la Noria y todo. Hay los coches de choque, que a mí me gusta mucho. Señores, espero que les haya gustado el paseo con el concejal Duarte. Y ahora seguimos de paseo y esta vez nos vamos a nuestra sección de Mi Rincón Favorito. Hoy traemos el rincón favorito de la periodista María Ovelleiro. Eligió dos, dijo que no podía elegir uno solo, que era muy difícil, pero esos dos están unidos. Vean. Eu aquí teño o corazón dividido en dous rincóns favoritos, é como se me preguntades cal é o meu libro preferido, e aquí escollo, bueno, pois dous que simbólicamente son importantes para min. Diría por un lado a Praza da Quintana, polo que significa, non? Por todas esas movilizacións sociais en defensa da lingua, movilización polo Día da Patria de cada 25 de xullo, por toda esa xente
que se xunta en defensa duns ideais a favor de Galiza e por outro lado escollería pois os tellados da catedral, non? Eu penso que dá unha visión completamente diferente de Compostela e recoméndollo a todas as persoas pois que ven el Correo Televisión. A Praza da Quintana ya es un lugar que siempre volvemos a él. Mucha gente lo elige porque sí, es una plaza emblemática de Compostela. Y los tejados de la catedral, qué vistas, qué maravilla desde allí arriba. Yo también me quedo con esos tejados y también me quedo con la Quintana. Santa, sobre todo con la Quintana, Yo ¿verdad? con la Quintana, ya lo he dicho aquí en más de una ocasión, pero tengo que reconocer que mi asignatura pendiente son los tejados de la catedral. No he subido nunca y lo Pues tengo ahí anotado, ¿eh? Pues ahí lo tienes, Sandra. Vale Las la pena, imágenes sí. vale la pena porque es otra visión de Compostela. Unas imágenes muy, muy bonitas, por cierto, sí. También podemos decir que los tejados de Santiago merecen la pena. Sí, por supuesto. O sea, a ver, tú de esto sabes un rato largo, Marina, y ahí está claro que una de las abanderadas de la ciudad y de la historia de esta ciudad eres tú. Y yo creo que estas imágenes también hablan un poco por sí solas, ¿no? Bueno, tengo que decir desde aquí que si conozco mucho Santiago y sus rincones, su historia y sus cosas, se lo debo a un catedrático de esta universidad, a José Manuel García Iglesias, colaborador de nuestro periódico, y puedo presumir de ser amiga suya, de haber hecho algún trabajo con él y gracias a él conozco muchas cosas de Compostela. Bueno, y ahora les voy a dar la solución a la pregunta que hicimos para conseguir las entradas para el cine. ¿Para dónde miran los leones de la Alameda, los leones que están al inicio del Paseo de la Herradura? ¿Para dónde miran, Sandra? Uno para la entrada y otro para la salida. ¿Por qué razón? Porque los hicieron con el mismo molde y al hacerlos con el mismo molde no podían estar enfrentados. Es una singularidad más de esta Alameda, de este espacio tan hermoso que tenemos en Santiago. Miré para Sandra porque Sandra no lo sabía. Ahí tienen ustedes los leones y ya ven, uno mira para la entrada y otro para el Paseo de la Herradura. No dejen de visitarlos y de verlo porque merece la pena, es un espacio muy, muy bonito. Y hasta aquí llegó nuestro programa de hoy, nuestro paseo. Un paseo de verdad muy, muy divertido y además creo que muy, muy interesante. Gracias María, gracias Sandra por acompañarme con el concejal Duarte, que desde aquí lo emplazo a que vuelva otra vez a nuestro programa y nos vemos la próxima semana. Y hasta entonces disfruten de Santiago porque merece la pena.